Moi boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno ordinario do mes de outubro, de 3 de outubro de 2024, do Concello de Fene, con 6 puntos na orde do día. No punto primeiro, a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 5 de 9 do 24. Hai un erro aquí de transcripción, pon o día 3 do 9, foi o 5 de 9, entón, vamos por corrixido, 5 de 9 do 24. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 2, dación de conta das resolucións da alcaldía dende 1123/2024 a 1289/2024. Non sei se hai algunha intervención. Vale, gracias. Pasamos ao punto número 3, dación de conta do período medio de pago de morosidade correspondente ao segundo trimestre do exercicio 2024, expediente 2024/G 006/000312. Deulle a palabra á concelleira de Facenda. Boa tarde a todas e a todos. Disculpade a miña afonía. Como xa comentei na comisión, o período medio de pago da entidade foron 99,46 días. Decir que estamos intentando reducir o período medio de pago e o máis importante facer un orzamento o máis axeitado posible ás necesidades do Concello e aos seus ingresos. Partido Popular. Moi boa tarde. Bueno, señora concelleira, eu non sei cando vostede se vai a cansar e que sabíamos exactamente todos na reunión mantida interna cal iba a ser a súa resposta e a verdade é que non nos equivocamos nin unha soa coma. Estamos intentando mellorar isto, hai que facer un orzamento, pero que teñen que facer vostedes? E que cantos anos levan vostedes gobernando aquí? Cantos anos levan vostedes sin un orzamento? E que usted non pode dicir, eu levei un orzamento e non obtuven os apoios suficientes para sacarlo adiante, porque son incapaces de traer ese documento aquí. Se non é por unha cousa, é por outra. E isto, aínda que parezca que é unha tontería, non nos casamos de repetir. É o informe, o documento máis importante de xestión dun concello é a existencia dun orzamento axustado á realidade vixente. Non a fai 4 anos. Usted me fai así coa cabeza, pero non fai nada. Non fai nada. Ustedes se sentan aí, cos seus 7 votos, tranquilamente, saben que non vai haber nada que os quite de aí en estes 3 anos e aguantar. E nada máis. Comisiones, cada lunes antepenúltimo de mes, e martes, e despois o pleno ordinario. Mire que pleno ordinario traen vostedes para outubro. Nada. Nada, de nada, de nada. Con todos os asuntos que teñen vostedes encima da mesa. Non traballan. Teñen escasa capacidade de xestión, por non decir nula. Xa non hai excusas. Usted non está intentando nada, porque nada traen aquí. Nin usted nin os seus compañeiros, pero lle corresponde a usted como concelleira de Facenda. O que estamos a ver é gravísimo. Fai uns meses, vostedes lle botaban a culpa directamente a unha funcionaria deste Concello, porque o decían clarísimamente no pleno. Vostedes son os primeiros en decir nós somos os principais responsables e xamais faremos mal dun traballador. Pois usted mesma, non ningún dos seus compañeros, usted mesma neste pleno aludiu a unha persona en concreto. Pero isto non é así. Hai un desfase no gasto, que, por certo, non se ve en ningún lado. Non repercute nin na mellora dos viales, nin no mantenimento, nin na limpeza, nin creación de plazas, nin na xestión do día a día, en nada, de nada, de nada. Pero vostedes gastan. Gastan e non pagan, que é o máis preocupante. O informe do técnico, neste caso o informe de tesorería, que lle di algo gravísimo. Non cumplen o período de pago por ningún lado. E que se estamos en 30 días, vostedes están triplicando en 99,46, o período medio de pago. Pero que a ratio das operacións pendentes de pago neste mesmo trimestre
é de 95,13 días, que é o que ten que esperar un proveedor para poder cobrar neste Concello. Algo que non se veía dende o ano 2000, na legislatura 2007-2011. Non se veía esta exageración. Lle din aquí que isto non o dio o Partido Popular, isto é lelo, que consta no expediente un importe total das facturas pendentes de pago ao final do segundo trimestre do ano acadou un importe total de 3 millóns e pico de euros. 3 millóns e pico de euros. Comenzamos este ano, bueno, ni siquiera comenzamos, porque hasta son incapaces de traer esa modificación de crédito que contan cos votos da oposición. Non lle pasaba así o Partido Popular con vostedes, ni con o Partido Socialista, que naquele caso tamén votaban contra. O PP non, o PP sempre votou a favor. Daba igual que gobernar o PSOE que gobernar o Bloque Nacionalista Galego. Sempre votaba a favor. O Grupo Mixto non, depende de quen gobernaba, se o Bloque o entende, se o PSOE tamén, se o Partido Popular non entendía a modificación de crédito, se gastaba moitísimo. Ahora forma parte do goberno deste desastre, tanto le dá que tanto le tiene. Aí sentadita, levantando a man co goberno. E o Partido Socialista tamén votaba a favor co Bloque e en contra co Partido Popular. Pero vostedes son tan incapaces que cargaron a este orzamento prorrogado casi 2 millóns de euros do anterior. Incapaces de facelo en xaneiro, febreiro, marzo, e o terceiro, máis e arrastro. Segundo trimestre, máis de 3 millóns de euros. Usted aí toda tranquila, o señor alcalde... Non, usted está tranquilísima. Eu, sinceramente, ao frente dunha área na que escasa ou nada. A herencia non foi boa, A herencia usted non a tuvo boa, non tuvo unha boa herencia. Eso tamén é verdad. Pero que pensábamos que peor non se podía facer e usted vai de capa caída. 3 millóns de euros. 1.400.000 se pagou dentro do período legal e 1,5 millón quedou fora. Aquí o que lle está dicindo que o Departamento de Tesorería, que sí que é verdad que o está a facer, lle dá prioridade aos expedientes de pago sobre os restos de asuntos dos servicios, ao efectos de poder atender o cumprimento dos prazos legais do período medio de pago. Pero non hai xestión. E entonces, os que suministran bens, hai falta de contratos, hai falta de procedementos, hai faltas absolutamente de todo. E vamos camino de facer un plan de estabilidade presupuestaria e sostenibilidade. E ustedes, mentras, eu lle teño que dicir, usted ten moi bo talante, pero que eso non vale de nada. Se fora para ir a tomar un café, o mellor todo o mundo preferiría ir con usted, pero se para xestionar isto, a verdad que deixa moito desear. Non é un tema personal, é un tema da circunstancia que estamos ocupando aquí. Usted, a concelleira de Facenda, ten que responder, ou se non apartarse a un lado, deixar que se poña ao frente a alguén que poida xestionar eso. Eu non sei sinceramente, a usted lle fai gracia, a nós ningunha. E de verdad, que diga vostede isto se soluciona con orzamento cando é incapaz de traer algún aquí, pois eu sinceramente que ten que vostede facer un acto de contrición e verse se está capacitada ou non, ou este goberno está capacitado ou non para xestionar as contas e os cartos de todos os veciños e veciñas de Fene, xa non solamente a recaudación, sino tamén en inversión. Moitas gracias, Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas. Con respecto á dación de conta do período medio do pago, o Grupo Municipal Socialista vai expresar unha vez máis a súa preocupación polo escaso nivel de ingresos que ten este Concello. E a verdade é que hai unha nova técnica desde o mes de xullo no Departamento de Tesorería, pero aínda así o volumen de facturas pendente de pago é tan grande, o volumen de expedientes de ingresos é tan elevado que dubido, ou dubidamos, mellor dito, este grupo municipal, que cheguemos de boas formas a final de ano. Porque si ben é certo, falaba
a voceira do Grupo Popular que temos 3 millóns de euros pendentes de pago. Son 3.008.926, pero bueno, é por puntualizar. Os miles tamén contan. Estou me lembrando de 6.000 e pico de euros que temos por aí, denominativas daquela maneira. Por iso os miles tamén importan. A verdade é que no primeiro trimestre todo parecía, a ratio de operacións pagadas no primeiro trimestre parecía que íbamos ben, 16,95. Pero é que a ratio das operacións pagadas no segundo trimestre nos fomos a 104 días. Nos parece moi excesivo, non? E a ratio das operacións pendentes de pago, pois, máis ou menos na liña no primeiro trimestre e no segundo trimestre. Pero se hai algo que de verdade lle preocupa a este grupo municipal é que na Caixa, nas contas bancarias, había 284.000 euros o día 30 de xuño deste ano. Claro, deste xeito é fácil pensar que con eses cartos dificilmente podemos facer fronte a 1.555.000 euros en facturas. E por iso decimos a nosa preocupación, de verdade. Yo expresamos con total preocupación. É que vemos que vamos chegar a un punto en que non vamos poder pagar. Vamos a empezar o 2025, temémonos que vamos a empezar o 2025 con outro extrajudicial de 1 millón e pico de euros de facturas pendentes do ano anterior. E a verdade é que estamos preocupados. Ten vostede algunha resposta para xustificar que nada máis que houbera 284.000 euros de liquidez bancaria e que debéramos 1.555.000 euros en facturas? Se o ten, diga porque a mellor o entendemos, a mellor. Ou é que están gastando en exceso, ou non, a mellor non están gastando en exceso, simplemente é que non ingresan. Pode que, non sei onde está o equilibrio, por iso lle pregunto, ten vostede algunha explicación que nos poda quitar esta preocupación que ten o Grupo Municipal Socialista? Se a ten, de verdad que lle agradecemos que non la dé. Moitas gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto, unha intervención. Concelleira. Como non? Espero que se me escoite. Bueno, primeiro me chama a atención que dende o Grupo Popular se queden, vayan lendo o informe da tesourería, pero se queden nun párrafo, gracias a que despois aquí dende o Partido Socialista sí que continúan coa lectura do informe, non? Pero, como non din que non se notan os traballos, eu non sei, pero eu teño entendido, porque non estou na Comisión de Servizos, que a miña compañeira lle está unha retaíla de traballos que se están facendo no Concello, que se levan facendo todo o tempo. E me consta que son moitos traballos, e penso que o mellor ata dura moitísimo a comisión pola lectura de todos os traballos que se fan. E todo o que se fixo tamén en canto a persoal, con todas as prazas que se foron facendo ou convocando. Pero, bueno, sí que lle contesto con respecto ao tema das facturas. Teño, comentarlles que, vale, tiñamos aí os 3 millóns de euros que saen no informe, pero teñan en conta que no pleno extraordinario do 21 de marzo do 2024 aprobouse o recoñecemento extrajudicial de crédito. E que ben, este recoñecemento aprobouse no pleno e logo hai unhos procedimentos, unhos tempos que hai que levar a cabo de publicación, alegacións, co que nos vamos retrasando o que a cuestión de poder facer os pagos polo orden de prioridade que teñen os pagos. Estamos falando do extrajudicial que fora 1.600.000, máis ou menos. E que despois de cumprir eso é cando se fan o resto dos pagos. Está claro que xa comentei na comisión que a principios de agosto se pagara todo o que era o que estuviera aprobado
na Xunta de Goberno. Despois, sí que, repito, o que é o tema que quedou sin comentar con respecto ao informe da tesoureira, en todo momento se dixo nas comisións como no pleno que tiñamos un problema cos ingresos, que dende o Partido Popular non se lles daba importancia, o Grupo Popular non se lle daba importancia, que non decían que fora tal. Pero sí que temos un orzamento prorrogado dende o 2022 e que estamos, xa vamos ter esta semana, a semana que ven outra reunión con respecto ás bases dese orzamento para que despois o podamos comparar coa oposición e con toda a corporación para ver cal é o máis axeitado e poder intentar telo xa a primeiros de ano. Pero sí que é importante decir que no informe, deixeme buscar exactamente onde estaba, que nos comentan en tesourería que un importante retraso na tramitación dos expedientes de xestión de ingresos pola insuficiencia de medios persoais, un dos cambios de persoal habidos en varias ocasións no departamento, que non dependeron tampouco do que é este goberno, sino das situacións persoais de cada persoa, cada posto. E sí que no mes de xullo incorporouse unha técnica interina de xestión do departamento e que nos permite ir poñendo pouco a pouco as cousas. As cousas non se fan dun día para outro. Hai que ir pouco a pouco intentando sacar o traballo que se non se poido sacar en todo o tempo anterior, non se pode sacar nun día ni nun mes. Haberá que ir con calma, facendo as cousas con senso, e as palabras, se son bonitas, pero son a realidade. Eu non me podo poñer a facer aquí dramas o que intento buscar solucións, non revolverme nos dramas. Hai que ver cal é o drama e despois, sobre iso, buscar unha solución e coa sonrisa máis grande posible para intentar o positivo que contaxe o positivo. Porque se eu me poño a chorar polas esquinas, non se fai nada. E ve, como vostede, a mí non me importa que vostede se ría, porque é unha cuestión que dice, mira, está alegre. Iso é positivo, rirse é positivo. O que non me vou a revolver é nun problema. A cuestión é resolvelo. Non estar pensando, é que é un problema, é que é un problema. Non, hai que resolvelo. E hai que ser positivo e buscar unha solución. E o meu traballo é así. Eu goberno a miña concellería como faría na miña casa, intentando buscar solucións e aforrando e non desperdiciando. Todo aquilo que se poda facer con recursos públicos e intentar facelo. Xa lle dixen que estou intentando sacar adiante o contrato do suministro eléctrico, que é un gasto importante que ten este Concello, un gasto bastante importante, ainda que vos digan que eso xa o tiñamos que prever. Sí, prevemos un incremento, pero non o que tivemos. Non o que tivemos. Entón, que sí, que hai que facer os orzamentos, evidentemente. Que hai que telos para principio de ano para adaptar o que levamos agora por detrás, evidentemente. E facer as cousas con sentidiño. Por a miña parte nada máis. Gracias. Partido Popular. Sí. Mire, en canto aos ingresos, o Partido Popular lles dá moita importancia, moitísimo, e a falta de recaudación. Pero usted xa leva un tempiño aquí, verdad? E ainda que non fora concelleira de Facenda, algunha vez vería un informe de tesorería, porque era parte deste pleno. Ese párrafo que vostede di é o mismo, non me quero poñer moi melancólica, pero igual desde o ano 2011. Xa sei que vostede no ano 2011 non estaba, pero no 19 sí, verdad? Pois este informe, ese párrafo, é o mismo. Quero dicir, cando vostedes gobernan, hai unha menor recaudación e un informe de tesorería que o ampara. Cando goberna o Partido Popular, tamén é o mismo párrafo. O mismito. A situación de recaudación do Concello non é nada non é nada diferente. O párrafo é igual, somos todos conocedores, igual que cando vostede nos explica a liquidación do orzamento, nos di, temos 4 millóns e pico de créditos de difícil cobro, que isto nos repercute nas contas. Non. Cuénteselo a alguén que acaba de llegar, os que levamos aquí, xa non digo
tantos como a min. Os que leven un ano, é o mismo do ano pasado, sempre son 4 millóns e pico euros, pero que tamén se hai adiantos. Se nos remontamos 20 anos, levan esas 4 millóns e pico euros ali, van prescribindo e van aumentando os outros despois. Quero decir, non son cantidades novas, ningún goberno pode ampararse niso, ni na pouca recaudación, ni na falta de personal, nin nos créditos de dudoso cobro. Digo, ningún dos que estamos aquí. Igual dentro dos anos, sí. Dos que estamos aquí, nadie pode usar esas excusas. Usted as usou en diversas ocasións, incluído hoxe. Eso por un lado. En canto a sonrisa e alegría, si eu non é un tema personal, que usted me diga que eu me río, tomo a solución, sabía os problemas e tal. Pero mire, si a mí me parece moi ben. O que pasa é que non se trata deso. Non se trata deso, si non é de reírse nin de nada, si o caso é que estar contento. E máis, cando este pleno termina, salimos pola porta e sacado queda. Entende? O que pasa é que vostede leva máis dun ano aquí, con boas palabras, dicíndonos o mismo. Eu busco solucións, pero usted faga un acto de contrición. Que solución buscou desde que está vostede aquí? Mira, foi incapaz de traer unha modificación de tasas. Non me diga que as trouxo e que se lle tumbaron, porque non as negociou. Foi incapaz usted medido do contrato de electricidade, ole e ole, e que iso está grabado. E dicen, se vostedes son capaces de sacar isto, que o Partido Popular non lle dixo que xa o tiñan que ter sacado, O que lle dimos que teñen que ter usted regulado son contratos que deixaron ustedes vencer. E de aquellos polvos, estos lodos. Falta de contratación, falta de regulación. Sí, canto tempo estuvemos sin as instalacións, canto tempo de tema da limpeza. Bueno, por favor, eso somos todos. O tema do catastro, ten contrato. Cando nos fomos de aquí, tiña un contrato. Como eso, algún máis. Non había moitos, pero algún había. E lle reiteramos, nos levantamos e la aplaudimos todos, a todos ustedes. Si quiere que no medio fagamos unha mención especial á súa persona, pois tamén a facemos. Non hai problema. Ojalá. Sabe por qué? Porque hai unha cuestión que vostede non entende. Usted di, eu goberno isto como a miña casa. Home, non me vou a meter no medio. Pero, non, ojalá, porque eu creo que vostede na súa casa, digo porque usted aludiu ao seu tema da súa casa, non gasta máis do que ten, porque senón mal vai. E usted aquí, o ano pasado, ustedes, o mellor é que tamén a familia se lle dispersa. Non é culpa súa, pero pode ser eso, que se lle dispersa. Igual usted ten un familiar moi gastador e usted di non se pode gastar máis do que hai, pero ten unha casa que tira máis da conta, entón non o pode controlar. Pode ser eso, pero usted non nos cuente eso, porque o ano pasado vostede gastou casi 2 millóns máis de euros dos que tiña consignados orzamentariamente. Non nos diga eso. E sabe que é o problema? Que o que usted faga na súa casa, e o máis importante de todo, non nos afecta aos demais. Polo menos os que estamos aquí. E a súa casa, fa o que queira. Pero os cartos que usted está xestionando, usted, o seu goberno, non solamente usted, son de todos os que vivimos aquí e pagamos os nosos impostos. E esa é a gran diferencia. Despois, por outro lado, non nos conte que nos quedamos a medias co informe, porque é que son clarísimas contas. Non nos quedamos a medias, xa lle dixen, ingresos, non recopile los del año 2011, recopile os dos últimos 8 anos, o párrafo mallao, e a falta de personal tamén. É que de verdad nos leva repetindo un ano e medio eso. Busco solucións, non vemos ninguna. Por favor, traiga un orzamento, aínda que seña unha patata, traiga as ordenanzas das plusvalías e vostedes gastan máis do que teñen. Porque o problema da falta de pago, do retraso, non é que non exista crédito a día de hoxe, porque se ti tes 100 consignados e de momento levas gastados 60, de momento hai cartiños. Non xustifica o atraso. Se usted se quere xustificar en ese expediente extrajudicial, no que casi foron 2 millóns de euros, 1.600.000, 1.700.000, díganos usted por que chegou a esa situación. Chegou a esa situación porque no ano 23 gastou máis
do que tiña. E trouxo ese expediente en marzo do ano 2024. Pese a que por parte do Partido Popular lle reiteraron en numerosas ocasións que trouxera unha modificación de crédito porque sabíamos e éramos conocedores que existían múltiples proveedores sin cobrar as súas facturas e foron incapaces de traer a modificación de crédito no ano 2023. Eso, o Partido Popular pode dicir o trouxo, votaron vostedes en contra, pero neste caso vostedes ni siquiera. E por eso mismo llevamos a terminar esta acción de contas que é gravísima, gravísimo que pon aquí. Non nos quedará ningunha factura do ano 23 por pagar a día de hoxe. Sabe por que yo digo? Porque en outubro e en novembro do ano 23 lle preguntábamos cantas facturas quedaban sin pagar. E usted decía que poucas, carai. 1.600.000 en extrajudicial e aprobaron vostedes 800.000 ou 900.000 euros en xuntas de goberno do ano 23, que non sei por que a normativa lles permitiu. Pero, bueno, aí están. Se asumabas, casi 2 millóns de euros, co que partiu este orzamento. Entón, agora, sí que nos gustaría, bueno, creo que lle quedaron cousas por contestarlle o voceiro do Partido Socialista, seguro que intervendrá, que nos conteste se a día de hoxe é posible que existan facturas do ano 23 sin abonar. Gracias. Partido Socialista. Sí, bueno, a verdade é que quizás a vehemencia da portavoz do Grupo Popular lle fixo a vostede focalizar a atención nela e olvidarse das preguntas do Grupo Municipal Socialista. Non sei, a mellor terei que empezar a ser eu máis vehemente tamén nas miñas intervencións. Claro, polo tema da liquidez das contas bancarias, polo tema dos recursos humanos no Departamento de Tesorería, como valora vostede a incorporación da nova técnica en suyo, se é suficiente ou non é suficiente debido ao volumen de expedientes que hai. Eu lle digo a verdade, se eu estivera no seu pelexo, como dicen por aí os lugareños, a verdade é que estaría xa pensando en, de aquí a finalizar o terceiro trimestre, ter un reforzo no Departamento de Tesorería para aumentar o nivel de ingresos, pero non sei se o pode sacar do outro departamento e poden por un período de tempo, pero eu non creo que se con eso conseguir aumentar o volumen de ingresos deste Concello, ninguén lle iba a votar en cara. Pero, bueno, espero que conteste as preguntas que fixen anteriormente. Sí, por suposto. Concelleira, sí. Sí que a cuestión foi que se fixeron un mogollón de pagos de repente, como se dicía, xa primeiros no mes de xullo, mes de agosto tamén se continuaron facendo pagos. Non é que despois non tiveramos ingresos, foi a cuestión de facer os pagos todos xuntos. Despois, no que respecta a técnica, o traballo que está facendo é bastante, o sea, se nota bastante mobilidade no servicio. Despois temos o tema da delegación, que xa está aprobado, a delegación na Deputación, que o tema de dar, que xa foi aprobado no pleno do 27 de setembro, ahora estaba pendente a publicación. No momento en que proben con un ficheiro para ver como fai as cousas, a idea é dentro de, antes de que acabe o ano, sacar adiante o cobro de varios padróns se intenta pasar dous recibos en cada trimestre. Entón, aí teremos. Aí o que tiñamos era bastante atascado, que era o tema de todos os padróns. De feito, temos algúns do mes de outubro, novembro, creo que, deixame ver as cantidades, que xa se van a sacar. Entón, dous xuntos exactamente de distintas, o da escola se está todo o día, despois o tema dos AF se sacarán así dous e dos outros seguintes, entón se está poñendo o día, o sea, o traballo que está facendo é bastante positivo, a un ritmo bastante importante. Entón, evidentemente, agora temos persoal, temos tamén no despacho de intervención, entón entendemos que a cousa vai entre a delegación e o persoal, entendemos que vai ir máis doado, máis acelerado.
Eu sempre, evidentemente, dentro dos datos que temos e de como está evolucionando o traballo. Entón, entendemos que vai ben daqui a final de ano, que non foi falta ese reforzo maiores do que entendo que non, pero bueno, todo será cuestionable transcurrindo o tempo. Agora mismiño está facendo todo a un paso que non dá máis, o sea, por moito que poñas en outra persoa, todos os departamentos teñen o seu trámite. Por eso, pero é que se os padróns están feitos e temos as delegacións feitas que xa van a través da Diputación, aí vai máis acelerado. E esos son uns ingresos que nunca tivemos e que vamos a ter. Entón, eu penso que respondo. Vale. Se non máis intervencións, pasamos ao punto número 4. A aprobación se procede á rectificación de erros do acordo do Pleno de aprobación de expediente de modificación de crédito 23/2004, subexpediente 1/2024, de suplemento de crédito proposta 2024/G006/000309. En este caso, xa non creo que xa levaron á comisión, o único é hai que eliminar unha frase, un párrafo, que se quedou por un corta e pega, onde poñía, despois de poñer medios de financiación do gasto, aparece aí o importe total de modificación da proposta ascende a 554.522, cando non é certo, eso é de outro documento. Entón, donde pon eso, debe dicir sencillamente se elimina esa frase. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos á votación. Votos a favor deste punto. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 5, mocións urxentes. Non hai ningunha presentada. Entón pasamos ao punto número 6, rogos e preguntas. Doi a palabra á vocera do Partido Popular. Empezamos con un rogo en relación coa beirarrúa que está no Tarrío, pero á altura da cafetería O Carballo e o centro de día, que nos trasladan queixas sobre os vehículos que aparcan encima da beirarrúa, que se está deteriorando. Creo que polo centro de día ou polos locales que están ali, e que piden un pouco máis de control. Hai unha comunidade ali que ora está tendo filtracións nos garaxes e, non o teñen claro, pero incluso rompeu dun portal algo, un coche, e que haxa máis control, que establezcan, o mellor como en Perlío, unha zona reservada de aparcamento. Que se busque por parte do goberno algunha alternativa, porque vos teñes que facer o traballo, pero o mantemento ten que estar aí. Tamén en relación con esa zona, e o parque que está detrás dese edificio ten unhas baldosas, resbalan un montón, hai unha falta de mantemento absoluto. Si ben é certo que a xente xa o sabe, non sole cruzar por ali, pois cando ten pensado o goberno municipal facer algo ao respecto, facer unha limpieza e un mantenimento dese parque e en concreto desas baldosas que calquer día vai a haber unha caída, se xa non houve algunha. Tamén esa zona, e con relación á Rúa da Fraga, xa hai moitos meses que solicitamos a este goberno que instase a Diputación da Coruña a que procedese a súa reparación. Se nos dixo que cando empezara o bo tempo se procedería a reparación, pero dito isto, xa chegamos ao mal tempo outra vez e a estrada está sin amañar, co grave peligro que existe a altura da farmacia con ese paso de peóns que está totalmente, aparte de borrado, totalmente é que non hai, xa non digo ao nivel de vehículos, digo a nivel de peóns. Cruzar ali é que algo increíble, cando teñen pensado requerir a Xunta a Diputación e que proceda a súa subsanación. Pero con plazos serios.
non como tal. Si, non, nos gustaría que mostrasen o mesmo empeño en exixir a Xunta de Galicia, que no que seña competente, que o amañe, e aquí na Diputación, que somos despois o Concello Fene, un dos concellos que menos en inversión conleva, non? Despois queremos preguntar, bueno, non sei se é unha pregunta ou se é un rogo, cando se vai a convocar o Consello Escolar? Víamos en prensa o Bloque Nacionalista Galego de Ferrol, instando o señor alcalde de Ferrol a que convocara o Consello Escolar, que xa convocaron no pasado, e ustedes levan desde que entraron aquí neste goberno, febreiro de 2020, sin convocarlo. Nos decía o alcalde, non sei se foi fai un mes, no pleno anterior, que por fin se iba a convocar o Consello Escolar. Por favor, algo serio, non? Cando se vai a convocar? Un rogo para a Concelleira de Servicios e en relación a un árbol que está á altura do río de Lavar, do Eroski, que caeu unha pola e que, por favor, é un sitio de moito tránsito de xente maior que vai ao supermercado, de rapaces que van aos centros escolares e que miren o estado dese árbol porque se ve podredumbre en algunha e outro día caeu unha pola e unha cousa que caiga ao río e outro que lle caiga na cabeza. Nos quedou pendente do anterior pleno que nos expliquen cal é o problema da recaudación do Servicio de Axuda no Fogar. Agora, na súa intervención, a señora concelleira nos decía que estaban todos os padróns ao día. En plenos anteriores nos dixo que os padróns non estaban ao día por culpa da tesorera municipal, pero resulta que na anterior, que vemos as resolucións da alcaldía, os padróns se están aprobando como dende tempos inmemoriables, con un ano de atraso, xa que non é algo novo de falta de ingresos, como suele decir, é algo que se fai así desde sempre, pero vemos nas resolucións da alcaldía que se está a liquidar, neste caso, non? O SAF de outubro do ano 2023, o SAF de setembro do ano 2023. Vale, vamos a admitir que todos pasamos por iso e que se liquidaba con un ano posterior. Pero, cal é o problema? Cando o informe que ampara esta liquidación de servicios sociais é de xullo do 24. Entonces, xa non lle vamos a preguntar á concelleira, lle vamos a preguntar ao señor alcalde directamente que problema existe na liquidación dos padróns do SAF. Estuvo moi bien durante estes meses, a culpa é de tesorería, pero os papeles están aí, as liquidacións dun ano despois e nada, maior organización que non lo expliquen. Despois, lle preguntábamos á señora concelleira, non nos lo contestou, esperemos que ahora sí se quedaba algunha factura pendiente do ano 23, non nos lo contestou, igual obviou. Por iso non vale tampouco tanto a vehemencia, porque eu creo que non é unha cuestión da forma de preguntar, creo unha cuestión da forma de responder. Porque nos atopamos cunha factura con alguén que lle require que lle paguen unha factura do catering das panxoliñas do ano 2023. Entendemos como un establecemento hostelero. Non sei se isto non o podrá contestar o concelleiro de Cultura mellor. Cando teñen pensado pagalo? Preguntábamos no pleno de agosto por unha reclamación, unha reivindicación da AMPA de Centieiras, na que lle pedía un portal automático e resulta que nos contestaban que eso se estaba a facer e se iba a facer antes do comezo das clases. Pois existe un escrito agora que lle reclaman, sí, está no pleno do mes de agosto, que se estaba tomando lista de todo e que eso se iba a facer, porque ademais non preguntamos en xeral, preguntamos en concreto. Bueno, vayan a financiar vostedes este portal, tal e como llo requiren. Bueno, temos queixa dos traballadores de que xa non se repoñen os botellóns de auga se é por algún problema de suministros, se é porque xa se van a desaparecer para sempre. Que problema existe aquí, non? Tamén queríamos preguntar se este ano se suministrou uniforme, xa non digo uniforme, roupa de traballo á Policía Local e se non se suministrou, por que motivo? Despois, queríamos preguntar como vai o tema da carreira profesional.
deixamos descansar con este tema porque creo que levamos casi 6 meses sin preguntar por él, pero creo que xa toca saber como vai, e van ustedes avanzando un montón, entón nos gustaría que nos dera traslado destes avances. Preguntarlles tamén cando teñen pensado convocar o Comité de Seguridade e Saúde. Preguntarlle de novo polo parking que está detrás da Plaza Verde. Que teñen pensado facer? Van a coller a proposta do Partido Popular, as queixas dos veciños? Realmente, ahora mismo, está totalmente deteriorado. Explíquenos un pouco que van facer. A Valedora do Pobo lle solicita información sobre a instalación dun ascensor en Marqués de Figueroa, número 29, se nos pode decir por que ven esta queixa e a que ven referida. Continúan as queixas do servicio do fogar. Nos entendemos e comprendemos que eso é un contrato, esa licitación está adxudicado, entendemos que está privatizado, pero sí que é certo que o Concello é realmente organizador deste servicio, con independencia de quen o este a executar. E creemos que, chegados a este punto, e aínda que as explicacións da concelleira son que existen moitas queixas, que é consciente diso e todo, creo que avisar cos cambios dos servicios tamén é unha obligación do Concello a través do seu personal, non digo da concelleira directamente, pero sí que é competencia da organización, porque se deixan servicios mangados, se fan cambios de servicios sin que o usuario sepa nada. A responsabilidade, efectivamente, da empresa, pero o servicio está prestando o Concello. A través dunha empresa privada? Sí, pero é un servicio do Concello, como se a uns señores non lle van a recoller a basura os que temos o servicio, a parte do servicio que está a través dunha empresa privada, pois claro que o xestionaríamos. Volvemos a insistir co tema do Piñeiro, do Parque do Piñeiro. Vemos que tampouco se pasou a podar. A Poma de Barallobre. E queremos tamén preguntar, por último, polo tema da... Bueno, xa que sabemos que na comisión se nos deu conta de que se axudicara a poda de árbores deste ano e nos gustaría que se comenzara pola parte de Perlío, en concreto onde está a Praza da Escola, para que se puidese disfrutar un pouco dese mural tan espectacular que se encontra ali e se por parte do Goberno se vai a facer algunha actuación ao respecto para que xa non solamente as persoas que camiñan por Perlío, pola avenida Marqués de Figueroa, senón que pasan nos seus vehículos, si se vai a facer algún tipo de actuación, non sei, como poda ou algo, para, a parte da poda, para que se poida disfrutar perfectamente desde calquer lugar lateral. E, por último, para a concelleira do Medio Ambiente, preguntarlle sobre esas queixas que existen sobre a praia de Barallobre, sobre o tema da contaminación do auga, e tamén, porque xa non sei se llevamos a facer as preguntas económicas ao resto do grupo do Goberno, que pensa vostede da falta de orzamentos e que nos explique cales son as actuacións que pensan facer. Yo preguntamos porque cando usted estaba na oposición era o que máis lle preocupaba. Sí, é para vostede esta pregunta. Que pensa vostede de que existan falta de orzamentos? Cando está vostede na oposición, de 5 preguntas que facía, unha era esa. E iso que o sabía, o mellor non en tempo, pero sí en forma. Gracias. Moitas gracias. Partido Socialista. Antes de pasarlle a palabra ao meu compañeiro, queríamos facernos eco das demandas dos veciños e veciñas da Avenida Naturais sobre o tema do aparcadoiro. Queríamos saber como está a día de hoxe o grau de cumprimento da moción que se aprobou por unanimidade o 2 de maio ao respecto, na que non só se buscaba unha solución ao tema do aparcadoiro, buscando un aparcadoiro disuasorio, sino que tamén se propoñía regular o estacionamento en superficie. É unha pequena medida que non sería unha solución, pero sí podería aliviar mentras non se busca unha solución máis definitiva co aparcamento disuasorio, que xa se nos comentou que estaban mirando alternativas. A este respecto, queríamos saber que é o que se está facendo sobre este tema.
e trasladar a preocupación reiterada e recorrente dos veciñas e veciñas da Avenida Naturais. E agora lle paso a palabra ao meu compañeiro. Ben, continuando coa intervención do Grupo Socialista, na comisión da pasada semana, a concelleira de Medio Ambiente falaba e daba explicacións, incluso citaba o orzamento da limpeza do río Cadabo. Entonces, a pregunta que lle quero transmitir, que este grupo lle quere transmitir, é se nesa limpeza está contemplada quitar os sedimentos que hai abaixo en Marqués de Figueroa, en frente de Aguilar, no cauce do río pola frente de Aguilar. Estivemos esta semana paseando por ali e hai cantidad de sedimentos nesa zoa, non sabemos se un metro casi podería chegar, e a verdade é que eses sedimentos fan un estreitamento do cauce do río considerable que en épocas de choiva e arrastrando maleza pode ser un tapón importante. Ao mellor xa o ten contemplado vostede nese orzamento de limpeza do río, pero como nos quedou esta duda esta semana cando estivemos pasando por ali, pois queremos que nos explique se ten contemplado eso e se non o ten contemplado, entón lle facemos o rogo que o contemple coa máxima premura posible. Continuando co grueso das preguntas, tamén queremos facerlle un rogo á concelleira de Servizos, no sentido de que, yo decíamos, me parece que en comisión, cando usted facía alusión a que estaban colocando cemento impreso nas entradas dos garaxes, lle facíamos a percepción de que debería de comenzar polas vías, rúas deste concello máis transitadas polos peóns. Lle vou dar un dato. No edificio do Ruibén, que recentemente se reparou esa entrada, pásese vostede cando queira por ali, está esnaquizada totalmente. Está esnaquizada, sí, e non fai máis de 4 meses que se reparou. Por iso lle digo, prioridade nos sitios onde máis peóns pasa. Aí caen persoas. Hai baldosas esnaquizadas, hai baldosas despegadas do chan, etc. O mesmo sucede no portal número 17 desa avenida, é dicir, desde Ruibén cara a oficina da banca. No número 17, o mesmo sucede no número 15. Hai baldosas en mal estado que continuarán facendo que peóns, xente maior deste concello, ou non deste concello, xente que veña a visitarnos, poida ter un accidente. Entón, encarecidamente, lle rogamos que faga un plan de intervención na elaboración de cemento impreso naqueles sitios naquelas vías máis transitadas deste concello. Outra pregunta é que observamos, para o Concelleiro de Cultura, observamos que, por exemplo, no Fenerrock, no Perla Muras Fes, no Felipoc, etc., a parte de darlles as nominativas, este Concello fixo contratacións de grupos musicais. Algo que nos parece ben. Pero isto, en realidade, é un aumento encuberto das nominativas. Valoren ustedes esas actuacións e poñamos o número das nominativas que leva cada entidade ou cada organizador dun evento neste Concello. Ou facémolo de outra maneira, ou faganlo de outra maneira. Collan ese importe e incrementenlo a nominativa do 2025 e que sexan os propios organizadores os que dispoñan do orzamento total para contratar aqueles grupos musicais ou aqueles actos que eles consideren oportunos e non que o Concello lles impoña un cambio. Non lle impón, non sei. Pero para nós parecenos un aumento de nominativa non transparente. Outro rogo que queremos facer para a Concelleira de Servizos é que, mire vostede, na Rúa Travesa
levan varios meses ali, vive xente moi maior, levan varios meses sin un punto de luz que se afundiu a luminaria, entre o número, eu vou dar o dato, entre o número 42 e o número 46. Pasando por ali, os veciños xa nos dixeron que levan varios meses con esa luminaria afundida. Entón, bueno, cando vostedes coloquen, pois, nos gustaría que tivera en conta este lugar. Falou a concelleira de Facenda do orzamento que no mes de novembro, ou a lo longo deste... Quero entender que dixo no mes de novembro, non sei, que xa o propondría aos grupos municipais e tal. Consideramos que é bastante tarde. Si se pode facer en outubro, si se pode facer, a verdade, lle facemos ese rogo. O orzamento é un instrumento de vital importancia nun concello e vostede mesma está vindo que sin un orzamento dificilmente poden actuar. Ben, seguindo coas preguntas, mire, xa é algo que fixemos, o que comentamos fai varios plenos, o aluguer dun vehículo para a policía local en 892 euros ao mes. A verdade é que vimos na redacción de facturas 2024/50 que volven a aparecer varias mensualidades de autos iglesias para este vehículo da policía local, que é un Kia Niro. E ata aí, bueno, pois unha persoa pode pensar, ben, pois isto está ben, se alquila e evitamos reparacións, porque a verdade é que na relación de facturas hai moitas reparacións de vehículos, moitísimas, sobre todo de camións de lixo. Pero a verdade é que un se pon a investigar canto vale un Kia Niro de última xeneración, desde agora, o básico vale menos, vale 20 e pico mil euros, pero uno dos que mellores están no orden dos 35.000 a 39.000 euros. Evidentemente, adaptalo ás funcións que realiza, o traballo que realiza a Policía Local terá un coste a maiores, evidentemente. Non sei canto pode ser ese coste. O que teño claro é que en 4 anos de legislatura o aluguer deste vehículo lle vai supoñer a este Concello 40.800 euros. E que se o compráramos con un crédito, se que é necesario, ou que fora necesario, contaría co apoio do Grupo Municipal Socialista, este segura. Si hai que pedir un crédito para mercar un coche. Pero o que está claro é que se vamos a estar ano tras ano pagando 10.000 e pico de euros no aluguer dun coche, a verdade é que consideramos que vostede na súa casa non creo que o fixera, é unha miña non. É unha miña non. A mellor hai xente que ten unha altura de miras moito máis elevada que a miña e a que de vostede que acaba de decir que non alugaría. Pero considero que sería un aforro importante, porque normalmente os coches Kia son coches con moita solvencia no mercado, non soen entrar no taller. Ou polo menos nos 7 anos que dan de garantías non soen entrar no taller. Entón, facémoslle o rogo que fagan un estudio de viabilidade de como sae un investimento a 10 anos, e o aforro creo que sería considerable. A ver, sin facer o estudio, bueno, pois non sei, a mellor lle tocou a China negra a vostede, pode ser. E se non é un Kia, vai a ser un Toyota, que teñen máis solvencias. Bueno, facemos o rogo de que se faga un estudio de viabilidade para evitar o pago do aluguer dun coche para a policía e se merque para patrimonio deste Concello. Ben, e seguindo con este tipo de relacións de facturas, atopamos que os camións de lixo entran un día sí e outro tamén no taller.
é que, en concreto, o que tende por matrícula 1460 DRX, pois é que leva miles e miles. Xa anteriormente falábamos de facturas de 20 e pico mil euros no arranxo deste camión, que sumadas unas con outras nunha relación de factura chegaban casi ás 40.000 euros e dicían que estaba xustificado. Non digo que non, pero é que vemos que siguen entrando facturas de 4.000 euros, de 1.700, de 949, de 1.884. A ver, en algún momento haberá que pensar que a mellor hai que ir a mercar un camión e xubilar este dunha vez, porque isto é un saco sin fondos. E o mismo lle digo que co coche da policía. Si é necesario pedir un crédito, este grupo apoiará a petición. E si é necesario ir á Diputación a demandar unha axuda, pois tamén este grupo irá á Diputación e se acompañarán para demandar esa axuda. Pero vamos a facer un estudio de viabilidade e deixar de tirar ao ano. Este ano debemos de levar máis de 60.000 euros en custos nun camión deles. No outro xa non quero ni pensarlo tamén. Pero é que me parece que tirar os cartos, pero dunha maneira exagerada. Lle digo que, por favor, fagan un estudio de viabilidade de mercado un novo camión. Con actitud positiva sempre. Ben, seguindo coas relacións de facturas, menos mal que lle saco unha sonrisa, seguindo coas relacións de facturas, miren, supoño que será un erro da persoa que fixo a relación de facturas. Mire, na relación de facturas, o apunte 883, lle dou este dato, na factura 911 en concreto, de 2024, o concepto é super interrogante. Pon, concepto, cota fixa xaneiro 2024. E digo eu, e de que pode ser a cota fixa xaneiro 2024 que vale 18.503 euros? Eu penso que para unha cantidad tan importante habería que ser máis explícito nese concepto. Habería que decir que se está pagando, que cuota fixa de mes de xaneiro de 2024 pode valer 18.503 euros. Isto é un apunte que xa sei que non é vostede a que teclea a relación de facturas, pero bueno, xa lle digo, o apunte 883. Ben, e logo, non sei, e xa con isto espero rematar co tema das facturas, non sei, a verdade é que non sei, si é caro ou é barato. A mí me parece que é caro. O apunte 237 da relación de facturas, pois resulta que se pagou a colocación dun brazo e farola, un brazo de farola LED, averiada en línea Portala de Árboles en la Nacional 651 en la Curva de Santana, por Electromontajes Roa SL. Si a colocación dun brazo vale 2.997,17 euros, eu lles pediría que pediran presuposto a 3 ou 4 empresas. Pareceme elevado. Dá a sensación de que o brazo da farola o rompeu un árbol, porque aquí fala de averiada por a caída dun árbol, dunha rama, tal, en la Nacional 600. Bueno, esta factura pagouse o 5 de xuño de 2024. E logo queríamos tamén facer algunas preguntas con respecto a uns puntos aprobados na Xunta de Goberno Local do 19 de setembro. Miren vostedes, no punto terceiro desa Xunta de Goberno Local se tomou coñecemento da comunicación previa dunhas obras. Eran unhas obras de rehabilitación enerxética, non? Imagino que sería de poñer uns panéis e tal. Ben, esta comunicación previa presentouse o 27 de abril do 23. A técnica municipal
fixo informe o día 3 de xaneiro do 24. Bueno, máis de 6 meses, non? Hubo unha resolución de alcaldía porque, polo informe da técnica municipal, decía no seu informe que non estaba habilitada para dar comenzo ás obras. Entón, hubo unha resolución da alcaldía en marzo de 24 de ineficacia da comunicación previa. En abril del 24, apenas un mes despois desta resolución de ineficacia, por registro de entrada, por lo portal telemático, entrou a autorización que faltaba de Adif e de Patrimonio. En setembro, unos meses despois, por registro xeral de entrada, se presentou a resolución da Dirección Xeral de Patrimonio por parte da interesada, que autorizaba as obras. En setembro, ao día seguinte, unha resolución da alcaldía declaraba finalizado o expediente de declaración de ineficacia. O sea, de todo este lapsus pasou un ano e medio. Parecenos para unha comunicación previa moitísimo tempo, pero bueno, todos sabemos os problemas que hubo no Departamento de Urbanismo. Pero vou ao meollo da cuestión. Cando se presentou a comunicación previa, cando se falaba de un inicio da obra, a interesada falaba do 1 de xullo do 23, nun prazo de finalización de 4 meses. E resulta que a Xunta de Goberno Local, neste 19 de setembro, aproba este tema con estes prazos. Me parece que habría que corrixir. Non sei se non é... Ou había que facer incidencia a eso. O sea, se aproba con os mesmos prazos de cando se pediu. A pregunta é, se aproba con os mesmos prazos ou había que facer algún apunte aí? Porque pasou ano e medio, non? Eu pregunto, non sei se aproba con os mesmos prazos ou non, por iso transfirolle a pregunta. No cuarto punto desa Xunta de Goberno Local dese día tamén hubo unha toma de comunicación previa por obras e foi declarada ineficaz por resolución da alcaldía, tal. Ben, voy al meollo para non estenderme demasiado. El tema es el siguiente. En este expediente en concreto, Secretaría realiza unha diligencia, a diligencia 16 de 2024, que determina que hai que incoar un expediente sancionador por infracción urbanística leve. Pero cando a Xunta de Goberno Local adopta os seus acordos, non menciona para nada isto. Entendo que habría que mencionarlo. Se toman 2 acordos, o primeiro, tomar coñecemento da comunicación previa, e o segundo, dar traslados aos servicios de económico para a comprobación de práctica de liquidacións que proceda. Pero non se fala únicamente que se entenda que vai aquí incluído, pero eu penso que se entende, habría que explicitalo, que vaya incluído aquí o da sanción leve. Entendo que, se non, pois a mellor non pasa nada. Que conste que non somos partidarios este grupo de sancións de ningún tipo, a verdade. Pero, bueno, igual que se saltan algunas informes técnicos de intervención ou incluso de secretaría, pues tamén se pode saltar este tipo, o sea, a Xunta de Goberno Local ou o alcalde, quen sexa. Pero, bueno, nos pareceu eso, oye, que pasa con... Non cita, bueno, pues a ver se nos poden decir o motivo o por qué. Ben, disculpe que me ría, pero é que vexo a cara que me está poñendo, entrome a risa. Bueno, logo xa, isto sí que nos preocupa bastante. E con isto xa casi estou rematando. Mire, nesa mesma Xunta de Goberno Local, no punto 5, fala da prórroga do contrato do SAF. E resulta que observamos que se cita que se formalizou o contrato, vamos ás datas, que é importante, o 5 de outubro do 23.
e que este contrato entre en vigor o 1 de novembro do 23. E resulta que se lle prorroga por 6 meses, pero se lle notifica esta prórroga o 11 de setembro de 2024. Aquí non van os 2 meses que establece a lei. A ver se vamos ter un problema coa empresa agora e nos va a meter unha. O sea, os 2 meses que cita a lei non van para comunicarlles que se lles prorroga. Entón, quero que nos aclaren si estamos indefensos diante desta comunicación e se estamos, por que non se lle comunicou antes? Por que non se estableceu ese prazo dos 2 meses que cita o artigo 29.2 da Lei 9 do 2017 de contratos do sector público? Non sei. A ver se poden vostedes contestar a eso. E mire, bueno, aquí tiña outra, o sinto, outra de facturas. Sinto. A tiña a final de todo. Mire, existe unha factura que está no asento 299 do ano 2023 de recollidas de neumáticos pon o concepto usados, tirados en distintos colectores de lixo e traslado ao centro de reciclaxe. Importe 3.043,15 euros. Pagada o 19 de abril deste ano. Registrada en outubro do ano pasado. E a pregunta que queremos facer é: fixo a policía, se deu orden á policía local para que fixera alguna investigación con respecto a intentar averiguar quen tira este tipo de lixo, os neumáticos, porque isto é un atentado ecolóxico. E me imagino que polo menos habería que abrir unhas diligencias de unha investigación en este sentido, porque a verdade é que a factura foi de 3.000 euros. Eu penso que 3.000 euros ben vale a pena facer unha investigación. A mellor aportaba claridade. E despois desto, preguntarlle tamén sobre algo que xa preguntou o Grupo Municipal, pero nos vamos, Popular, perdón, a voceira, pero nos vamos tamén a facer incidencia en elo, porque hai varios escritos no rexistro de entrada do Concello de reclamación de danos por filtracións nos garaxes debido ao mal estado da acera, no caso de Avenida de Tarrío, número 8, e no caso de Avenida Naturais, onde está isto? Avenida Naturais. Porque ponía Liberty Seguros, por iso número 15-17. Neses garaxes tamén hubo unhas inundacións recurrentes durante un período de tempo prolongado. Parece ser que están afectados os cimientos do edificio. E a reparación non vai ser nada barata. E hai unha reclamación de Liberty Seguros, compañía de seguros, que me imagino que será da comunidade. Entonces, se nos poden decir como está isto e despois Mafre solicita ao Concello o 1 de outubro que se designe abogado para a defensa do Concello en un juicio sobre delito leve 1241. Non sabemos de que delito se trata. Nos gustaría si nos poden dar alguna explicación que o fixera neste momento, senón cando puedan vostedes. E logo hai unha veciña que o día 24 de setembro meteu un rexistro tamén, un escrito por rexistro, falando de que se necesitaba a instalación dun espello para visibilidade na estrada da Armada no número 51. A pregunta é se xa lles deu tempo de mirar ou se naquel sitio xa teñen informe da policía de que non é necesario espello, etc. Gracias e desculpen por la extensión das miñas preguntas. Moi ben, moitas gracias. Vamos a ver, dúas cousiñas, empezo eu por aquí. Comentan o de recaudación de axuda no fogar.
dos informes que hai feitos. Vamos a ver. Como ben dixeron, se pasaron ao cobro ahora recientemente, setembro e outubro. Non sei as datas dos informes, lógicamente non as vou a saber, pero como estaban pendentes de cobrar, creo que retrasaron bastante os informes e a traballadora estuvo de baixa bastantes meses. Entón, como non había moito, estaban sin cobrar os outros, agora a idea, como ben se estaba comentando, que se vayan pasando cada 15-20 días se vayan para ir poder actualizando hasta ahora. Despois tamén comentaban, eu vou dun caso en concreto, me parece que preguntaban por unha, porque para máis isto mirara eu, unha factura de panxoliñas do 23. O problema, en este caso, non é moito do Concello, é o problema da propia empresa, ou da propia persoa que pasa a factura que non facilita a conta bancaria, que di que hai que pagarlle en efectivo. Lógicamente non se pode pagar en efectivo. Entón, ese é o problema. Non facilita ninguna conta bancaria, isto, se non recordo mal, iso era o que a última noticia que tiven. Entón, bueno, é por eso. Cando faciliten a conta, se lle fará o pago. E despois, unha cousa que me estaba que comentaba o voceiro do PSOE, non sei exactamente a cal se refire, non me sona a min o tema de Mafre, a única cousa que hai de reclamación ou de denuncia de delito é un tema de un roubo de suministro eléctrico que o Concello denunciou a un particular porque estaba enganchado nun poste da luz. Xa fai un tempo, pero non é Mafre. Eu penso que o que pudo mirar é que o mellor Mafre di que non designa abogado, e que temos que designar nos abogado. Bueno, non. Pero non é que solicite designación. Eles non fan a reclamación, entón tiñamos que reclamarnos polo noso lado. Pode ser o único, porque a única reclamación que temos, que eu lembre agora, reciente, é esa. É un tema de unha reclamación por parte do Concello, unha denuncia por un delito de roubo de suministro eléctrico. Paso a palabra á concelleira. Boa tarde a todos e a todas. Tomo nota dos roubos do Partido Popular referente á beirarrúa que está diante do Carballo e o parque que está nesa mesma zona. Respecto ás obras da Rúa da Fraga que ten que executar a Deputación, eu xa comentara que no mes de agosto, despois dun verán bastante en contacto coa persona que leva toda esta zona das estradas da Deputación, por varios incidentes que houbo en agosto, díxome que eles o tiñan preparado, ensinoume todas as relacións de obras que tiñan para facer, entre elas estaba da Rúa de Fraga e algunhas máis. Díxome que este ano pretendían telas feitas. Eu sí que é certo que esta semana volvín a chamar porque ten pendentes bastantes cousas. Non conseguir falar con el, pero sí que, despois chamou unha traballadora da Deputación e dixo que estaban con todas as obras para executar. Por lo tanto, eso é o que sei. O mismo coa árbore que está no río de Lavar ali de Oroski, tomo nota do seu rogo. A reclamación do porteiro automático de Centieira, si é certo que nós dixemos que prácticamente na súa totalidade quedaron feitas todas as obras que estaban reclamadas. Isto veu posterior a rematarse as obras. Eu sei que tiñamos falado de que se poñía, de que o poñía o Concello, de que o poñía a Consellería, falaron polas dúas bandas e temos pendente unha conversa con elas porque todavía están tamén rematando as obras que teñen no propio cole e hai cousas que están todavía sin facer precisamente porque hai empresas traballando e todos non podemos facer a vez. Sobre o suministro da roupa da Policía Local, pois tuveron roupa. Este ano tuveron roupas, fixeron pedido de roupa. Si é certo que sempre a final de ano queren facer algún
algún pedido máis, pero este ano consumiron a práctica totalidade dos cartos que teñen destinados para uniformes. Respecto á carreira profesional, pois tuvemos este verán, traballamos bastante en temas de persoal que, bueno, intentaremos levar a unha mesa de traballo, espero que en un par de semanas, e convocar unha mesa de negociación, e este é un dos temas a falar tanto da carreira profesional como de outros aspectos. Entonces, bueno, hai varias opcións, xa lles comentarei cando teñamos algo un pouco máis avanzado. Comité de Seguridade e Saúde, pero tamén, bueno, a persoa que iba a levar estuvo con un tempo de vacacións e, bueno, esperamos que tamén en estos próximos días poidamos convocar. O parking de detrás da Praza Verde, pois xa lles comentamos que a nosa idea é amañalo e bueno, polo menos darlle un pouco de reparación como viñemos facendo hasta agora con todos eles. As queixas do SAF, eu xa, bueno, comentei na comisión, falei un pouco máis polo miúdo de todo, de como está a situación, realmente unha situación crítica, somos as primeiras en recoñecer que, bueno, pois, sinceramente, que as cousas non están ben, que esta empresa non é fácil que xestione pois este traballo e, polo tanto, bueno, a responsabilidade, se un fin de semana quedan sin servicio, evidentemente, non hai ningunha traballadora para comunicalo. Eso está claro que corresponde á empresa. Entón, bueno, dentro do posible, dende o Departamento de Benestar, pois, intenta falar con as usuarias e os usuarios do SAF, pero, bueno, evidentemente, a veces pasan os fines de semana e non hai personal, pero sendo conscientes que lle toca á empresa facer ese traballo. O Parque do Piñeiro e o das Tullas, pois xa comentamos que eso estaba requerido, pois o tempo que tarden en facer caso ao requerimento, o Concello tomar parte e despois pasar a factura, pero, bueno, de todas maneiras hai uns plazos que hai que cumplir e eso xa lles comentamos que eso xa estaba requerido. Paso ao Partido Socialista, non, alcalde? Contesto todo ou non? Sí, del tirón. Referente, eu tomo nota tamén dos seus robos, pero, bueno, me gustaría aclarar algúns deles. O formigón impreso, xa lles comentei que comezamos por algúns que estaban en moi mal, o sea, moi deteriorados, zonas que estaban moi deterioradas, e en Avenida Naturais a semana pasada estuveron 2 traballadores do Concello pasando toda, desde o Roibén, como di vostede, hasta diante, fixeron xa te vin aí co micro, claro, estuveron facendo unha renovación de losetas. Eu xa expliquei que a vez que reparamos esa entrada, pois os coches non respetaron as sinais que había ali, pasaron por encima, sí, eso foi así, e agora, sí, apartaron, pasaron por encima e romperon. En estes momentos, es que esta mesma semana pasada que estuveron os traballadores, pois non sei se romperon estes días, xusto as que están esa entrada do garaxe, pero, bueno, que se romperon xa decidimos que a partir de agora faránse con formigón, como fixemos aquí abaixo na Rúa da Fraga, avisando os veciños con tempo para que quiten os coches e para que non metan cando se está facendo esta obra. Aquí respetaron e quedou realmente ben, teño que decir, e quedaron moi agradecidos. Polo tanto, faremos o mesmo no resto, pero, bueno, esa é unha das que fixemos hai pouco. A semana pasada fixeron a beira rúa, bueno, pasaremos a revisar se é que rompeu estes días, pero eles estuveron facendo unha renovación. O punto de luz da Rúa Travesa non o sabía, pero tomo nota para pasalo. O coche da Policía Local, bueno, isto foi, veu dado, sobre todo, é un renting, hai un contrato con hai un renting, son 28 euros ao día, non nos parece caro. Pero tamén veu dado de un momento que foi cando que estábamos coa COVID, estropeouse o coche, o Toyota, que tiñamos, que estaba recién comprado, había un problema grave de coches,
en ese preciso momento e necesitábamos, fixemos un renting e seguimos con el, pero 28 euros ao día me di un experto que sabe moito de coches que non é caro. Polo tanto, valoraremos cando remate o tema do renting, pero si foi feito nun momento donde non había e era a solución máis rápida que podíamos facer. Os camións do lixo que están averiados, pois sí, que nos valoramos, tamén estamos co tema do renting, do leasing, é moi complicado, tárdase moitísimo, os camións hai que carrozalos, aquí parecía que houve un camión que iba a ser unha maravilla e non resultou tal, pois eso, os que o venden e os que, bueno, non resultou ser tan bon como parecía nun principio, pero sí, é algo para valorar, para, bueno, pois, tanto eso, decíamos, como un renting, como un leasing, é algo que temos en carteira e que xa temos mirado, que pasa que, bueno, o precio é escandaloso e a dificultade tamén é bastante importante. Polo tema da reteirada de neumáticos, pois, desgraciadamente, sí que é certo que en este concello o tema dos voluminosos pois é escandaloso, sí que é certo. Si fai a Policía Local un traballo bastante importante, pois cando hai, bueno, pois igual aparece algunha nota, algunha dirección, xa non é a primeira vez e neste último mes hubo varias veces en que se detectou quen era o que depositaba e, bueno, pois chamaron, o recolleron, bueno, con todo eso que conleva. O dos neumáticos é complicado porque non hai ningunha marca que diga de quen son ni onde viven, porque con un neumático non pasa. Pero, bueno, se fai o traballo policial, cando se pode e cando se detecta, si evidentemente se reclama, pero con os neumáticos non é fácil porque non hai maneira de detectalo. Instalación estrada armada. O da farola de aquí de Santana. Que? Un tema de unha farola, preguntaba de que 2.000 euros. Pero esos son accidentes. Non, claro, pero eu lle explico. Cando foi de un accidente ou de dous que houbo seguidos, eso, pois, despois colócanse os báculos ou o que sexa que se estropeou ou que tuvo accidente e despois se pasan os seguros. Sí. Sí, claro, sí, aos seguros dos coches ou aos seguros de... Sí, xa non me deixo rematar. Aos seguros dos coches, ou foi cando caeron aí dos montes... Pois vaya. Sí, ou un maderista, ou dependendo de quen sexa, se reclaman e houve varias xuntas aí. Entonces, sí que reclamamos ao seguro. É certo que os seguros tardan moitísimo e moitas veces o que facemos é poñela nós e pasarlles despois a factura. Está aquí. Palabra, concelleiro de Urbanismo e Obras. Boa tarde. Bueno, preguntas eu creo que concretos para a Concellería de Urbanismo e Obras, pouca sabía. En canto, bueno, ao tema da moción do 2 de agosto en relación aos aparcadoiros disuasorios e naturais, pois estamos mirando, pero é un problema de propiedades, xa o expliquei en varias ocasións, e son xestións que non son sinxelas polo pequenas que son as parcelas e o número de propietarios que hai. E despois, en relación ás comunicacións previas de obra, a comunicación previa, máis alá de que nós teñamos técnico municipal ou non, ten a virtude presunta de que ti presentas a comunicación previa con toda a documentación e os 15 días empezas, pero unha declaración responsable, é dicir, a persoa que presenta ten que ser consciente de que ten que
ten que saber o que está facendo. E se ten que pedir patrimonio a DIF, Augas de Galiza ou que enseña, ten que pedilo. E ten que, cando presenta a comunicación previa, axuntar esas comunicacións. A partir de aí, claro, se hai un técnico 6 meses despois que revisa eso e ve que non cumpre, se declara ineficacia e a resolución de eso é volver a empezar e non pasa nada. Se declara ineficacia desa comunicación previa, como a persoa sabe, a persoa promotora sabe que ten que cumplimentar eso que se lle di desde o Concello, o cumplimenta co tempo que leven esas sectoriais en chegar, e unha vez que chegan, o que ten que facer é volver a solicitar a comunicación previa con todo, e a comunicación de legalización das obras. Si son legalizables por unha cuestión absolutamente burocrática de presentar autorizacións sectoriais. E despois, en canto desto podemos falar largo e entendido na comisión, porque as comunicacións previas de obra, en este caso, ademais, que non temos neste ano, non tivemos unha continuidade na oficina técnica para poder informar aos veciños e as veciñas sobre as comunicacións previas de obra, evidentemente non vamos, además, coller e abrirlles procedementos sancionadores. Creo que non é, salvo que señan sancionables porque urbanísticamente cometeron unha infracción grave, pero por cuestións leves, que é moitas veces por unha falta de coñecemento, que tampouco lle podemos imputar a calquer veciño que queira facer unha actuación menor, pois eu creo que é bastante razonable. Vostede mesmo fixo a pregunta e se contestou cando dixo que non era partidario de sancionar. Pois se non son partidarios de sancionar, non vamos poñer no acordo, non? Sí, pero queda algunha cousa por contestar? Non, pero digo porque non sei se Joaquín... Nada. Contestou, pero despois intervendré para aclarar. No, se hai alguna aclaración, prefiro que fagas agora e non volver a... Porque a mellor quedou algo sin... No, simplemente entendo que non contestou a miñas dúas preguntas das comunicacións previas. Unha pregunta era con respecto a un expediente, por que se lle poñía a data de inicio e o tempo de finalización o mesmo da comunicación, que era de 18 meses antes, que non me parece algo razoable, e a outra era que por que non citaban que quitaban o de a sanción leve ou que fora no expediente, porque non se citaba. Usted creo que non a contestou nos termos que este concelleiro lle preguntaba. Si queres aclarar, Polo. Eu levamos o expediente á comisión informativa e eu explico de pé a pá, porque así estamos falando de memoria. De todas formas, o que se aproba na Xunta de Goberno, se eu non me equivoco, é a declaración se leva a declaración de ineficacia. Por tanto, se leva tal como foi presentada pola persoa. Sí, pero se dá conta na Xunta. En todo caso, miramos o expediente e o miramos na comisión, porque falar aquí sin ter o expediente diante é un pouco lixeiro, non? Eu, nese sentido, prefiro non pasarme falando, porque non sei se estamos falando do que eu penso e, en todo caso, non temos o expediente diante con toda a información e a documentación. Gracias. Concelleira de Facenda, creo que, non sei se eran robos. Que eu saiba, teño un robo aí de orzamento, pero nada máis. Concelleira de Cultura e Ensino. Ola, boa tarde a todos e todas. Bueno, contestando ao robo, pregunta que facía o Partido Popular en canto ao Consello Escolar, pois agora que comezou o curso escolar en setembro, estamos preparando as notificacións para enviar aos diferentes órganos que conforman o Consello Escolar e tamén aos partidos que conforman o Pleno para que nomen a persoa que vai estar no Consello Escolar e posteriormente se convocará. Non podo dicir a data, pero xa estamos en esa tramitación. E en canto á pregunta do Partido Socialista, bueno, entendo perfectamente o punto de vista que aportan, pero dende o noso punto de vista é unha colaboración, non é unha exixencia de poñer grupos, sino que se chega a un acordo coas entidades e para o Concello
aproveitarse das instalacións que teñen os festivais que se fan no Concello, pois supón que poidamos ter 3 eventos de dunha moi boa calidade, porque non temos que pagar equipo de son, non temos que pagar palcos, non temos que pagar, en caso de que houbera choiva, carpa, polo cal, pois eso, temos 3 actuacións e se non fixéramos esas colaboracións, o mellor só podíamos ter unha, por exemplo. Por iso se fai así. Medio Ambiente. Sí, boa tarde. Bueno, entendo que o de iniciar a poda por onde está o mural é un robo, non? Tomarémoslo en conta, vale. Con respecto ao tema da praia do Carril, estamos con a oficina técnica mirando de onde veñen eses verquidos que temos para poder, bueno, ir solucionándoos. Con respecto ao tema da falta de orzamento que me di vostede, bueno, pois eu, mire, lle vou a decir que a opinión de Esquerda Unida é de Esquerda Unida e a comparte con quen a ten que compartir que con quen está gobernando. Entendo que o Partido Popular non lle temos que dar explicacións das opinións que ten Esquerda Unida. Digo eu, vamos. E con respecto á limpeza do río Cádavo, me fala xusto ao lado de Aguilar, non? Xusto no espacio aquel que hai ali ao lado de Aguilar. Ou na parte de... Sí, no... Sí, nese espazo pequeno. Bueno, ali se vai facer unha actuación, o que pasa que ali o problema que hai é que antes se podía entrar por atrás e agora non se pode, porque hai ali plantados e falamos do mesmo sitio. No, entón non falamos do mesmo sitio. A ver, o edificio que están pintando, según terminas Aguilar, a esquerda hai un edificio. Sí. Están pintando, hai ali un contedor de materiais de obra. Sí, e ali hai un espacio de río. Sí, pero ali por onde se entraba a limpar está plantado bueno, non sei de que, hai algo plantado. Entonces sí que temos que mirar, si ou non falamos do mesmo espazo ou ali hai algo plantado. Pero entonces non é donde penso eu. Vostede me fala para atrás. Pois non lle entendo, onde me di? Entre as Verdes e Aguilar. Donde se inunda. Ah, aí sí, claro. Eu pensei que me preguntaba entre Aguilar e os edificios que siguen hacia Maniños. No, vale, perfecto. Sí, entonces sí, aí sí. Sí, eso está contemplado, sí. A ver, sí, eso vai incluído aí. Pensei que me preguntaba cruzando a carretera para lá. Sí, vai incluído na limpeza, sí. Comenzarán agora en breve. Perdón, señor alcalde, nos quedan unhas preguntas que non nos contestaron. Sí. Mire, nos queda, non sei se a concellera personal, pero bueno, nos da igual que a conteste. O tema dos botellóns de auga, que nos trasladan esa queixa aos traballadores, por se non se van a sustituir ou non, ou se non é verdad. E, que non lo conteste quen que era, tranquilidade, Dios mío, é unha pregunta que está feita aí. Po concelleiro de urbanismo lle queda pendente unha, o tema da valedora do pobo, da avenida Marqués de Figueroa número 29. Tiña ustedes poucas, pero non contestou todas, menos. Sí. Comentamos deso do valedora que temos. Non teño ni idea. A mí non me chegou. Non. A mí ninguén me deu queixa de ningún ascensor nese número. Eu non teño noción. Non me dixo un ascensor. Eu lle entendí un ascensor. A instalación do ascensor. A queixa de instalación. Eu entendo que un requerimento á valedora do pobo do número 26. Houve unha queixa a través en relación ao mal funcionamento do Departamento de Urbanismo á valedora do pobo, pero foi en relación a outro expediente, non ao ascensor. O do ascensor a mí non me chegou, non sei nin cando entrou, non son consciente dese... A mí ninguén me dixo nada, nin ninguén se dirixeu. Eu creo que... Non sei, pero en todo caso na comisión os informo. E o tema dos botellóns, houve aí un malentendido con esta nova empresa que está suministrando e, bueno, supoñemos que en breve volverán a traer agua. Pero, bueno, a ver. Queda por contestar, entendo que queda por contestar ese problema de datas na prórroga do contrato
do SAF. Creo que non se explicou. E se se explicou, estaría eu despistado para escoitalo. No, miramos, comprobamos as datas e o expediente e despois lle comentamos, porque de memoria non... No, de memoria xa yo digo eu. Sí, pero bueno. Se o contrato se formalizou Xa, pero o non día teño 5 de outubro, sí, pero non teño o e preaviso. resulta que se lle comunica o 11 de setembro, Bueno, pois revisamos e lle Non comentamos vamos polo 2 meses, contrato. Bueno, pois revisamos e lle comentamos porque non de memoria. Vale. Bueno, non queda nada máis. Damos por rematado o pleno. Teñemos 2 preguntas ou 3 que quere facer aí, Toñín.